a día de hoxe, se non só puxéramos fotos de zocos ou fotos, bueno, zocos nunha pasarela ou zocos tal, seguramente pois non teríamos os seguidores que temos, non? Claro. Para nós, os seguidores que temos son moitísimos. Xa sei que a día de hoxe os seguidores que nós temos pois non é nada comparado con, claro, que a efervescencia que hai, non, das redes, pero para un taller pequeno como o noso, artesá, pois son moitos seguidores, entonces tamén foi algo que empecé a facer como xogando, non? Pois divertíame facendo esas montaxes, pois unha cada semana ou así, que se convirteu nun traballo, claro, que son moitos anos, moitas semanas cada ano. Pero eso tamén é un reto para min, é unha válvula de escape, é un reto, non? Pois que tes que axilizar a cabeza e mentras estás facendo outro traballo no taller, pois estou pensando a ver que lle podo facer a un zoco.